Ti que me levas, eu que te axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Dixo Luis Xoane, queremos facer feliz o mundo coa nosa diferenza. Tranquilo, Luis, estamos cumprindo. Mércores 15 de maio, no Auditorio de Pontevedra, ás 8:30, 11ª edición dos Premios Martín Codas da Música. Ou, o que o mismo, a gran celebración da selva diversa, espectacular, da música galega contemporánea. Organiza músicas ao vivo, con todo o poder da Orquesta Bravú, Xangai, e unha selecta de voces solistas, que ainda non podo decir os nomes, porque é segredo. 11ª edición dos Premios Martín Codas da Música. Podelo seguir en streaming. www.premiosmartincodasdamusica.gal. E tamén, isto vai ao grande, na propia Televisión de Galicia, na súa plataforma digital, agalega.gal. Brindemos. Sí, hai que brindar. Brindemos pola creatividade, brindemos pola vida, brindemos polo talento. Cousa rica, xa sabedes. Ti que me levas, eu que te axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo!